Chuvia de millóns nas Rías Baixas. O gordo da lotaría de Nadal deixa 4 millóns de euros no Grove. A administración encargada de repartir a sorte foi a número 1, a Centola Dourada do Moreno. Ademais, en Cambados caeu un cuarto premio, deixando na vila máis de 2 millóns de euros. Que tal, saúdos? O Grove e Cambados son os municipios máis afortunados, pero non os únicos. En Meis e Caldas caeron sen os quintos premios. Dentro dun intre, facemos un repaso polos números da sorte. Agora titulares. Rianxo convértese no terceiro concello do Barbanza en nivel máximo de restricións. Muros, Portodosón e Noia quedan baixo especial vixilancia. A Xunta concreta o plan de Nadal. Entre a medianoite do 23 de decembro e as 11 da noite do 25 estará permitida a mobilidade pros encontros familiares. Detido un veciño de Noia pola venda de drogas nas inmediacións dun colexio. A investigación iniciouse a raíz dunha denuncia anónima. Meis celebra a súa tradicional feira do Galo de Curral. Tivo lugar nunha carpa no campo da feira, velando por todas as medidas sanitarias. A Sala Carma de Pontevedra reinvéntase e abre un rastro de Nadal. A iniciativa ofrece agasallos diferentes para estas datas. Primeiro, a información da pandemia. A área sanitaria de Santiago e o Barbanza suma hoxe 13 casos novos, acadando xa os 1.248 pacientes con infección activa. 73 permanecen ingresados, o que supón a baixada de 3 doentes, pero aumentan os enfermos en UCI, que son actualmente 3. En canto á situación dos concellos do Barbanza, melloran as cifras de Boiro, cun descenso ata os 200 casos activos, mentres que Ribeira mantense en 109. Empeora, sen embargo, a evolución da pandemia en Rianxo, que suma xa 35 casos activos. Tamén en Noia con 45, Muros con 27 e Portodosón con 35. Todos eles superan xa a incidencia acumulada de 250 por 100.000 habitantes. Con estes malos datos, Rianxo non conseguiu eludir o peche perimetral e finalmente afrontar estas festas do Nadal con nivel máximo de restricións. Anunciouno o Comité Clínico da Consellería de Sanidade, que tamén acordou manter en vixilancia especial os concellos de Noia, Muros e Portodosón. Non colleu a ninguén por sorpresa a nova do peche de Rianxo, que levaba días cunha liña ascendente de contaxios. A día de hoxe contabilizanse 35, pero o incremento das probas realizadas nas últimas horas apunta a unha notable suba da curva. Si, neste momento está a facer moitas probas, incluso a mellor facerá un cribado, como fixeron outros concellos que tiveron que adoptar estas medidas. Entonces, nada, estamos á espera. Eu sempre tratamos de ser realistas e facer, transmitir á xente que sempre o hai que facer, sin histerias, pero con moita cautela, que adoptemos as medidas, porque cada un se as adopta a repercusión nos demais, porque nadie sabe. Eu sei que nadie ven aí tosendo e vendo pode telo, non é que os hai asintomáticos. Entonces, o asunto está en que cada un nos protexamos para protexer aos demais. E sigamos así, atendendo as recomendacións que fagan das autoridades sanitarias e nada, tranquilidade, xa lle pasou a outros e onde sair. As novas restricións entrarán en vigor esta medianoite. Afectan especialmente a hostalería, que só poderá servir en terraza ata as 5 da tarde e coa metade do aforo, e a mobilidade interna, xa que o concello queda pechado perimetralmente. Dende o Executivo aínda están á espera de saber se o peche se limita ao termo municipal ou se determina unha área burbulla con Boiro, que se atopa no mesmo nivel de restricións. Acadamos uns casos que pasan ao nivel máximo, pero, estamos ás pensas de que, non sei se, como o limítrofe que Boiro, pois tamén está nunha situación semellante, aínda que eles agora están mellorando, pois non sei se facerán a burbulla con Boiro ou nós, porque estamos á expectativa. A pesar do pau que supón para determinados sectores, especialmente para a hostalería, dende o Executivo fan un chamamento á calma e a extremar as precaucións para reducir os contaxios e non relaxar as medidas de cara a estas datas. Non estaban traballando nas condicións, pero agora máis, porque realmente o risco aí cando nos relaxamos. E ter cuidado tamén nas reunións familiares, se non o faz ca túa burbulla de sempre. Aínda así, tens que ter moita cautela, porque desde o momento que saes pola porta, ti non sabes con quen contactas. Ademais de incorporar a Rianxo na lista de concellos en nivel máximo de alerta, Sanidade manterá en especial vixilancia a Portodosón, Noia e Muros, ante o significativo incremento de casos nos últimos días.
E os concellos de Meis e Ribadumia pasan ao nivel básico de alerta sanitaria. Coas medidas desta fase, os hostaleiros poderán aumentar a súa capacidade de ocupación e o seu horario ata as 11 da noite. Os alcaldes agardan que isto mellore a campaña de Nadal, pero piden aos veciños que non se relaxen. A baixada de casos activos nos concellos de Ribadumia e Meis permitiu ao Comité Clínico levantar as restriccións nas vilas e pasalas ao nivel básico. Ambos municipios contan a día de hoxe con menos de 10 casos activos. Os concellos son cautos á hora de valorar estas cifras. Dende o Concello de Ribadumia, pois estamos contentos, por suposto, con este número que temos a día de hoxe, que estamos falando de 7 casos, pero tamén é certo que hai que seguir sendo moi prudentes porque esta é unha enfermidade moi complicada. Que moi cautos e pendentes todos os días dos datos, porque eso, levábamos 5 ou 6 días con 3 casos e xa temos 4. Entón, hai que ser moi cautos, moi precavidos e coa máxima prudencia actuando das 24 horas do día cando saíamos á rúa. Coas medidas desta fase, os hostaleiros poderán aumentar a súa capacidade de ocupación e o seu horario ata as 23 horas. Para os alcaldes é unha boa noticia para intentar salvar a campaña de Nadal. Pensaba solamente neso, en que polo menos a hostelería e o comercio, abrindo un pouco a mobilidade, que se poderan beneficiar xa dun ano tan complicado da campaña de Nadal, non? E ademais, tendo en conta esta situación de que hai outros concellos pechados, pero que hai outros limítrofes que seguían abertos de outra comarca, como Barro, por exemplo, que isto poida axudar o noso comercio e a nosa hostelería. Eu creo que contribúen dunha maneira moi importante a un movimento económico e social. Eu creo que, entre todos os veciños, temos que apostar polo comercio local e apoialos. A pesar dos bons datos, os alcaldes piden prudencia á veciñanza para que os casos non volvan dispararse. Entre todos temos que seguir sendo ou actuando con moita cautela porque, isto é unha enfermidade que hoxe non hai casos ou hai un número de casos baixo, pero eso non quere dicir que mañán ou pasado que os números de casos que poidan incrementar. Pero que hai que seguir cumplindo estrictamente as medidas higiénico-sanitarias e seguir respetando as normas porque as cousas poden cambiar moitísimo en 1 ou 2 días e que, é unha moi boa nova e estou, moi contenta sobre todo por un sector que estaba pasando tan mal como a hostelería, pero que hai que seguir sendo moi precavidos. Outro dos beneficios deste nivel básico é a mobilidade. Os veciños de Meis e Ribadumia poderán desplazarse a calquera vila que se atope na mesma situación, entre elas outra do Salnés, Vilanova. Entre tanto, os casos activos de coronavirus na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés volven subir. O Sergas confirmou hoxe 922 positivos, 5 máis que onte. Así todo, nas últimas horas houbo 40 altas médicas e, polo tanto, a cifra real de novos contagios é de 45. En canto aos hospitalizados nesta área, hai medio cento de doentes ingresados. Deles, 42 atópanse en planta, 34 no Hospital Montecelo, 6 no do Salnés e 2 no Quirón Salud Domínguez de Pontevedra. Ademais, outras 8 persoas evolucionan na unidade de cuidados críticos. Por concellos, en Pontevedra rexistráronse hoxe 12 casos menos, situando o total en 193. E pola súa banda en Poio, contabilízanse 47 positivos, un menos ca onte. E con este panorama, a Xunta concreta o plan de Nadal que aplicará esta semana para as primeiras datas sinaladas destas festas. Entre a medianoite do 23 e as 11 da noite do día 25 estará permitida a mobilidade para os encontros familiares, incluso nos concellos que se manteñan con peche perimetral. A pesar destas medidas, o conselleiro fixo un chamamento á responsabilidade. Xogámonos moito nestes días, sobre todo o día 24, o día 25, o 31, o 1 e o Día de Reis. Son días de festa, entre comillas, porque deben ser festas responsables e cumprindo as normas sanitarias. A mensaxe é clara. Neste caso, menos é máis. Menos reunións, menos visitas, menor tempo, todo isto é máis seguridade, máis probabilidade de que efectivamente non se produzca esa terceira onda da que todos falamos e na que todos pensamos. Dende a Xunta insisten en que a súa principal recomendación para estas datas é celebrar as festas só con conviventes. Se isto non é posible, os encontros deberán limitarse a un máximo de 2 burbullas familiares sen superar as 10 persoas. Nunha terceira proposta, nas reunións que haxa máis de 2 unidades familiares non se deberán exceder as 6 persoas adultas e os 4 nenos menores de 10 anos. Ademais, insisten en que as celebracións se realicen sempre coas mesmas unidades de convivencia. O vindeiro luns día 28, o Comité Clínico volverá a reunirse para decidir as medidas que se aplicarán de cara a fin de ano.
Bueno, pois a proximidade destas festas xa se deixa notar tamén no ámbito local. Dende Pontevedra, o alcalde da cidade fai un chamamento á responsabilidade dos veciños de cara a Noiteboa. Intentaremos, dentro da medida das nosas posibilidades e do personal da policía local, etc., pois estar atentos a comportamentos, cumplimento do estado de alarma, cumplimento das normas que teñen que manter os establecementos públicos, etc., etc., dentro das nosas posibilidades. Tampouco vamos a claro, en fin, tratar de que se cumplan as normas, non? E reforzar o que se poida, pois toda a policía local, non? O gordo da lotería de Nadal deixa 4 millóns de euros no Grove. A administración encargada de repartir a sorte foi a número 1, a centola dourada do Moreno. En total, 10 décimos con 400.000 euros cada un. Champaña por todo alto. Deste xeito, a administración número 1 de lotarías do Grove, a centola dorada do Moreno, celebrou o gordo do sorteo de Nadal. A fortuna da lotaría levou a vila o primeiro premio a través dos 72.897. Ledicia para os afortunados e para a administración. Bueno, es una satisfacción muy grande y una alegría pues para eso, para el pueblo en general, repartir premios a nuestros vecinos y vecinas y bueno, y seguir dando premios y seguir. A fortuna volveu sorrir o Concello do Grove e de novo encargado de repartir esta sorte foi a administración número 1, que o ano pasado repartiu o terceiro premio. Xustamente esta administración cambiou de nome este ano. Pasou de chamarse Loterías Moreno a chamarse o Centolo Dourado do Moreno. O cambio chegou co primeiro premio, o gordo no 72.897. Hombre, pues una satisfacción muy grande. Repartir el premio entre los vecinos y vecinas, como te he dicho, es lo más importante para nosotros. La gente lo no sé, a ver, merecía, sí, trabajas como todo el mundo para ganarse el sueldo. Que todo el año juega y no le toca nada y claro, se desmoraliza un pouco, ¿no? O gordo repartiuse a través de 10 décimos premiados con 400.000 euros cada un. Ata a administración achegouse unha das agraciadas cos seus fillos. A muller celebrou a fortuna do sorteo despois dun ano moi complicado, xa que estivo ingresada na UCI pola COVID-19 e ten o seu negocio pechado dende hai semanas. Muy contentos, estamos muy contentos. Después del mal año que pasamos, por lo menos ya ahora terminar el año con una buena alegría. O décimo é compartido cun amigo do marido. Os premiados mercaron o boleto de casualidade hai uns días. Pues no, la verdad que no lo sé porque es mi marido el que compra la lotería y él ya tenía comprados ya todos los décimos y el compañero de trabajo le dijo, compramos un décimo entre los dos. Y vino él a buscarlo, pero no sé cuándo lo cogió. As dificultades deste ano tamén pasaron factura na administración de lotarías. Muy difícil. Muy, pero que muy difícil. Fue flojo en ventas y muy difícil. Y la gente, la verdad, que estos últimos días se volcó mucho con nosotros. La verdad que sí. Incluso que, bueno, ayer había una fila hacia arriba que daba la vuelta y decían, joder, parece la doña. No es la doña. Es la centolla dorada de Moreno. Na administración xa colgan os cartéis presumindo de repartir o gordo. Agora agardan que este premio leve a máis xente a confiar neles a hora de mercar os décimos do sorteo de Reis. Bueno, outras vilas nas que o sorteo tamén repartiu fortuna foron Cambados, Meis e Caldas. A vila do Albariño repartiu un cuarto premio deixando no municipio máis de 2,5 millóns de euros. Pola súa parte, Meis e Caldas repartiron 2/5 premios. O sorteo de Nadal tamén repartiu sorte en Cambados. Preto das 12 do mediodía saía agraciado o 75.981 co cuarto premio, un número vendido en Cambados a través de 12 series. En total, 120 décimos premiados con 20.000 euros cada un e que deixan na vila 2.400.000 euros. Pues contento. Un ano moi malo, en ventas e en todo, pero polo menos a ver se acaba un pouco ben. O décimo vendeuse completo polo mostrador de billetes, polo que o loteiro cree que os agraciados son de Cambados. Todo por ventanilla, saleu a mitad no Bran e a mitad ahora aquí no último mes. O que aparte que no último mes ten que ser de Cambados e arredores sí ou sí porque estábamos cerrados perimetralmente, entonces non a gran maioría está por aquí. Como todos os loteiros que reparten sorte, o que agarda agora é que este premio incentive as vendas da lotaría de Reis. Home, eso espero porque este ano foi malo, non foi peor. Así como algúns teñen sorte, outros quizáis teñen mala sorte. É o caso dun home de Cambados cuxos décimos acabaron na lavadora. Agora non sabe se o seu número é o premiado ou non. Pues nada, que cogí los décimos el día anterior del 0 al 1,
Y el día siguiente la chica de la limpieza me echó toda la lavadora y ahora no sabemos si es este el uno que tengo aquí todo deshecho. A pesar da mala fortuna, o home aínda pode recuperar o seu décimo. Y ahora nada, hablé con mi amigo que es el dueño de la administración y me dijo que mañana que dejara todo para que tienen que analizar si es ese uno el uno o no. A sorte tamén deparou fortuna noutras vilas da nosa contorna. O premio máis madrugador foi 86.986, un quinto premio que deixou agraciados en Caldas e Ponte Caldelas. E o último gran premio en salir, outro quinto premio, volveu repartir sorte no concello de Meis, concretamente en Casa Samuel. Seguimos con máis asuntos de actualidade. A colaboración cidadá permitiu a detención dun veciño de Noia como presunto autor dun delito de tráfico de drogas. Unha denuncia anónima alertaba da venda e distribución de sustancias estupefacientes nas inmediacións dun centro educativo da vila. A patrulla fiscal e de fronteiras da Garda Civil de Noia detivo a un veciño da vila por un presunto delito contra a saúde pública. A investigación iniciouse a raíz dunha denuncia anónima realizada na Oficina de Atención ao Cidadá a través da páxina web da Dirección Xeral da Garda Civil. O denunciante informaba da posible venda de sustancias estupefacientes nas inmediacións dun centro educativo do municipio. Os axentes procederon entón a intensificar a vixilancia nas proximidades de varios institutos e colexos, seguindo as directrices do Plan Director para a Convivencia e Mellora da seguridade nos centros educativos. No marco destas tarefas de vixilancia, observaron a varios mozos nas inmediacións do Colexio María Asunta, reunidos e sen respetar as normas de distanciamento social. Cando se achegaron a advertirlles, observaron que estaban a fumar marihuana, polo que procederon á identificación dos compoñentes do grupo, varios deles menores de idade. No rexistro dun dos rapaces acharon un envoltorio con haxís, 3 bolsas con cogollos de marihuana, máis de 200 euros en moedas e unha báscula de precisión. Os axentes procederon á súa detención como presunto autor dun delito contra a saúde pública, así como a incautación das sustancias achadas. Foi posto a disposición do Xulgado de Instrución de Garda de Noia. En Pontevedra, o Teatro Principal acollerá o vindeiro luns o pleno ordinario de decembro. Un dos puntos a debater será a disolución e supresión do organismo autónomo do Pazo da Cultura. Ademais, na sesión aprobarase un convenio coa zona monumental para promover o comercio local. Por último, a corporación debaterá tamén sobre dúas mocións presentadas polo PP. A primeira ten que ver coa posta en funcionamento do plan de compromiso social presentado polos populares. Por outra banda, a formación liderada por Rafa Domínguez instará tamén o Goberno Central a destinar máis partidas para Galicia nos orzamentos do 2021. De seguida estamos en Meis, como manda a tradición, a localidade acolleu hoxe a súa feira do Galo de Curral, este ano marcada polas medidas sanitarias e por unha menor afluencia de visitantes. Estamos de volta de contado. Aquí estamos nas novas do día en Canal Rías Baixas. Tras a anulación do acordo plenario sobre a retribución do Goberno da Pobra do Carmiñal a raíz dun recurso interposto polo PP, o Executivo levará unha nova proposta a pleno. Será mañá no transcurso dun pleno extraordinario no que, ademais das dedicacións exclusivas ás remuneracións e as asignacións por asistencia a plenos e órganos colexados, abordaránse outros asuntos que precisan ser aprobados antes de que remate o ano. Entre eles, as modificacións dos proxectos de dotación de beirarrúas do lugar da ponte a Banda Seca ou as melloras no Campo da Alta. Tamén se someterá a aprobación o expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos e a proposta de festivos locais para o 2021. O Concello de Boiro está a desenvolver tarefas de mellora e mantemento na estrada que conecta a aldea de Carboeiro coa de Cardanoxo, na parroquia de Cures. O exceso de chuvias das últimas semanas provocou numerosos desbordamentos de auga e de terra na estrada, cos consecuentes perigos para o tráfico rodado que transita por esa vía. Os operarios municipais acometeron a limpeza dos obstáculos que se atopaban en varios treitos da estrada. Están tamén a traballar na retirada de maleza e limpeza das cunetas para evitar novos anegamentos e corrementos de terra, tal e como demandaban os veciños destes núcleos da Serra do Barbanza. E o Concello da Pobra porá en marcha a partir de mañá os obradoiros infantís para facilitar a conciliación laboral e familiar durante o Nadal. A principal novidade deste ano é que se desenvolverán tamén en horario de tarde, dado que as restriccións sanitarias impediron a organización da tradicional ludoteca de Nadal. Os nenos e as nenas van poder acudir ao obradoiro de conciliación que vai haber no Colexio Salustiano Reieiras. Con respecto a anos anteriores, e dado que este ano non se pode, por motivos
pois obvios, non, de COVID, pois non se pode celebrar, pois poñer en marcha a ludoteca que vemos poñendo en marcha todos os anos na Praza Maior. Pois este ano imos abrir tamén o Obradoiro de Conciliación en horario de tarde. Polo tanto, haberá un servicio de madruga desde as 7:30 da mañá. Ás 9 empezarán o Obradoiro de Conciliación de 9 a 2. Hai entre as 2 e as 4 da tarde un servicio de comedor. E finalmente temos unha nova quenda de conciliación, de Obradoiro de Conciliación entre as 4 e as 8 da noite, non? O prezo de 30 euros por quenda cun desconto do 50% pro segundo irmán e gratuito para os sucesivos. Os interesados en reservar praza ou solicitar máis información poden facelo na Casa da Cultura Raquel Fernández Soler. Os obradoiros organizaránse en grupos reducidos para garantir as medidas de seguridade e distanciamento. Están dirixidos a nenos nacidos entre o 2009 e o 2017. Bueno, como é tradicional nestas datas, o Concello de Meis celebrou a súa tradicional Feira do Galo de Curral. O mercado celebrouse este ano nunha carpa colocada no campo da feira e velando por todas as medidas sanitarias. As restriccións si evitaron a afluencia de visitantes en comparación con anos anteriores. Obviamente é un ano distinto, un ano con menos movimento por esta situación, pero claro que a feira estaba planeada para o día de hoxe, sempre foi o día 22, decidimos mantela e, bueno, como se sabe en estes casos xa moitas das vendedoras xa veñen coas encargas feitas ou as mandan xa por paquetería, co cual sí que hai menos movimento que outros anos, pero se están cumprindo estrictamente tamén as medidas de seguridade que o Concello queríamos. Colocamos unha carpa na plaza para que a xente estivese máis distanciada e se está desarrollando con normalidade. A carpa colocada polo Concello na Praza de España garantía todas as medidas sanitarias, as vendedoras mantiñan a distancia mínima entre postos e os visitantes podían entrar e sair sen coincidir. A pesar das medidas, a afluencia de visitantes foi moi inferior a dos anos anteriores. As 11 criadoras lamentaron que a boa nova do levantamento das restriccións non chegara o día anterior, advertindo que moitos dos seus clientes son de concellos limítrofes que non puideron desplazarse ata Meis. Aínda que a afluencia foi escasa, as vendas non foron malas. Previndo a situación, as criadoras venderon unha gran cantidade de galos a domicilio durante os últimos días, xa que moitos clientes non quixeron perder este produto de tanta calidade. Renovarse ou morrer, iso foi o que pensaron na Sala Carma de Pontevedra. O espazo de concertos máis popular da Boa Vila decidiu reinventarse nestas datas e abrir un rastro de Nadal. Nel podese atopar diferente tipo de merchandising de grupos galegos e tamén vinilos e mesmo cervexas artesanais. A Sala Carma de Pontevedra daba o seu último concerto o pasado 7 de marzo. 9 meses máis tarde, a Sala de Concertos decidiu poñer en marcha unha iniciativa para chegar a música a todos os fogares. Aproveitando estas festas, o equipo da Sala Carma decidiu converter este almacén nun incrible rastro de Nadal. Podemos atopar o novo merchan do Carma, que o fixo Guillotina Estudio, aparte de, bueno, pues de todos estes anos que levamos, que xa vamos para os 15, pues atopamos mogollón de merchan noso, mogollón de merchan do surfing, mogollón de merchan das bandas, pois como Flip Corale, Heredeiros da Cruz, Novedades Carmiña, Ortiga, sobre todo bandas galegas e da cidade. A música enche cada recuncho deste rastro de Nadal, pero ademais do merchandising e dos vinilos, neste establecemento hai tamén oco para os viños e as cervexas artesanais. Temos unha cervexa con centeno, outra cervexa que é unha brown ale con un pouco de mel, e logo temos unha doble IPA. A doble IPA, bueno, é unha cervexa un pouco amarga e nada máis. Logo temos iso, unha bock que é a do pequeno, con un estilo alemán un pouco máis forte, tostada, e logo temos unha lager rubia normal que é a do Salnés. Para Marcos Rivas, esta iniciativa é un ápice de alento nun ano tan complicado para a cultura e a hostalería. Por parte do Concello estamos tendo un pouco algunha reunión para ver que podemos facer pois, con os nosos eventos, como o Galegote ou o Surfing de Lérez, que somos os grandes olvidados nestas pandemias, os pequenos eventos, porque outros sí que, gracias á Deputación ou a Xunta, pois seguiron dándolles esas axudas e de nos olvidáronse por completo. Bueno, estamos así, paradiños.
O equipo da Sala Carma tratou de reinventarse ao longo de todo o ano. De feito, o pasado mes de suño, a Sala de Concertos anunciaba que non ia volver como unha discoteca e que reabrirían como unha cervexería con música en directo. Así e todo, ese proxecto non se puido levar adiante pola crise da COVID e a moi poucos días para rematar o ano, o seu propietario segue sen saber aínda como e cando van a poder volver. Eu, por min, xa os muebles os queimo e volvería como sempre. Mentres a Sala Carma continúa coas súas portas pechadas, todos os que queiran colaborar con eles e mercar un agasallo diferente e orixinal nestas festas pode acudir a este rastro. Un local situado na Rúa Nova de Abaixo que estará aberto ata o vindeiro 5 de xaneiro. Rematamos, señores. Antes de marchar, tomen boa nota do que estamos a preparar aquí en Canal Rías Baixas para este xoves. O especial Noite Boa desta casa vai percorrer toda a nosa contorna para pasar unha noite ben divertida. Ademais, coñeceremos como celebran estas festas nunha chea de colexos, asociacións, colectivos sociais e residencias de maiores. Será o xoves a partir das 10:30 da noite. Agora toca o tempo. Pasemos a noite. Adeus.